O Sistema Universitario Galego por Palestina é un conxunto e un colectivo que nos organizamos dende o pasado outubro para loitar por Palestina e facer actividades por Palestina. Isto é un obradoiro de pancartas que está coordinado polo grandísimo artista Joseba. A ver, todo comezou porque Maruxa, que é a miña compañeira de baile, propúxome facer un mural na universidade, eu lle dixen de primeiras que non, e cando me din conta de que era moito millor chamar a todos os meus amigos e facer unha cuadrilla de fin de semana para colaborar e traballar xuntos, así chegamos a este punto. Son 2-3 días de distintas actividades no que as persoas que participan, que se apuntaron, non somente están facendo pancartas sobre Palestina, sino que tamén teñen charlas, por exemplo, con Mohamed Safa ou con Maruxa, para reflexionar un pouco o que están a pintar. Islam. Religión. Vale, islámico. Ejerce la religión islámica, ¿no? Que ejerce, no. Bueno, la practica. Islámico relativo a Islam, por exemplo, arte islámica. Exacto. As persoas non son islámicas, son musulmanas. As primeiras charlas que tivemos, que foron onte e hoxe, eran sobre todo de cuestións pragmáticas. Entón, o que estivemos facendo é un pouco repasar a terminoloxía para ter moi claros os conceptos, que significa cada cousa, e despois fixemos tamén unha labor fundamentalmente logística pragmática de repaso e recoñecemento dos distintos símbolos da loita palestina ou da resistencia palestina. Aquí a mujer a mí de la llave, el niño palestino con su bandera, que refleja una generación de resistencia. Había aquí a que hablaban de que estos no son muertos, no son números, son historia de una población detrás de ellos, unas historias. Tenemos mucho que queremos reflejar, pero con lo que están reflejando, que se deja, como dice la firma artística, que fluya y que ellos reflejan, porque lo hacen desde la solidaridad de una posición con nosotros, y esto estoy muy agradecido. Aprendimos moitísimo. Pensábamos que tiñamos moitas cousas claras, pero falando con Maruxa, pois evidentemente dimos conta de que había moito que aprender. E despois o sábado tivemos unha charla con Mohamed Safa, que, bueno, foi moi emocional. Pareceme moi guai, non? Porque ao final tamén traballamos, o noso traballo tamén é un pouco comunicar ideas, e se podemos juntar as nosas forzas, digamos, para o que se nos dá ben, para concienciar, que un pouco é o que estamos pretendendo con isto, parece unha idea moi boa, verdade, non? Se temos esta forma de traballar, que sirva para algo tamén, aparte de para facer o noso traballo diario. Dende logo non ten nada que ver con que estou acostumbrado a pintar. É unha maneira de traballar moi diferente. Para empezar, os egos vanse todos, porque aquí estamos compartindo as ideas, estamos traballando uns nas pancartas de outros, trátase o que se trata é de producir e de facer chegar o maior número de imaxes potentes e a súa vez estéticamente coidadas á xente. Estamos aquí para mandar unha mensaxe ao mundo, Occidente, bueno, ao mundo a cousa está como que non desperta, non? E o que nós queremos facer é revolver un pouquiño a cidadanía.